Fai 30, 40 años, ninguén pensaba no conxunto da sociedade, ¿no? As persoas con dificultades de mobilidade, con dificultades para poder usar os equipamentos públicos, pois non tiña posibilidade de ser unha cidadanía con todos os dereitos. Eran outros tempos, era outra visión de como ten que funcionar a sociedade e, polo tanto, eu creo que foi unha gran decisión do goberno de Salceda de facer este proxecto de renovación. Dende logo, quedou moi ben. Ademais, estamos nun entorno espectacular, que é o Parque da Gándara, un entorno cada vez máis humano. A Cristina vai a facer tamén moito máis humano a humanización que se fixo, que tamén se realizou co Plan Concello, bueno, con un convenio coa Deputación, fai que esta zona cada vez sea pensada máis para as persoas. Probouse tamén a petición que fixo Salceda para a segunda fase de reforma e ampliación do vestiario. Parabéns por esta iniciativa. Eu estou feliz de que o Plan Concellos poida servir para que poidamos, non, construir unha provincia con dereitos, servicios para todas as persoas, vivan onde vivan.